sabe, Camino de San Francisco de Nano Mina estivo funcionando hasta 2017, que se parou en 2017. Isto para dicir que é posible parar un proxecto e que este proxecto está no mellor momento para paralo, que é cando ainda non existe. Non había outra ubicación en Galicia que pudera albergar soportar, sobre todo, o vertido de contaminantes e que fora suficiente a auga que houbera un río ou outro medio. Esos informes están feitos para este cando foi o pleito que hubo en Pontevedra ca lei de costas. Un informe dunha empresa tan importante xa te apabulla, pero esta é a mesma empresa que fixo o informe para decir que non había outro sitio onde levar a Ence. Podades contar a sinvergüencería que hai as consultins en función do que lle pagas, din unha cousa ou outra. Parece escandaloso. Agora que temos 3 universidades e os que tiñen que estar defendendo que teñen un salario público, catedráticos, etc., estén tan calados. Despois, seguilla a trayectoria, está a favor da macroplanta de Pescanova, en Touriñán, outra barbaridade, igual que as granxas de porcos, como están moi afinados os animais, non poden facer como as vacas, que podes dar o tratamento a cada unha e tal, entón, lle dan no pienso. Ten mala pinta, non? Cando se atreven a facer esta barbaridade, hoxe toca ali, mañán toca aquí. Foi no ano, entre os anos 50, 60, cando se instalou en Pontevedra, quixeron instalala aquí nas Brañas de Laíño, no ano 53. De feito, había un alcalde de Padrón, estaba indignadísimo, porque se levaba para Pontevedra. Tan bella ría, decía, tan bella ría de Pontevedra, ya podían traer para aquí, la podían traer para las Brañas de Laíño, que no tienen importancia ninguna. Pero a raíz de un informe que era un animal que tiña que ir para Pontevedra, pero estaba indignadísimo ese alcalde. Decir eso, que aquí xa houve intentos tamén de facer unha tribuna. Gracias por invitarme a esta mesa redonda, gracias por vir. É unha grata sorpresa que xente que non é afectada directa, non? Podería parecer. A realidade é que están máis que conectados, non? Como vai afectar a este tramo do Ulla aquí abaixo. A ver se consigo. Vou intentar ser breve e despois preguntades o que consideremos. En xeral, todos os ríos de Galicia, o país dos 10.000 ríos, están envergados. A principal, ou unha das principais, podería ser a carga orgánica, o nitróxeno, o fósforo que achega os purins das vacas e dos porcos, que abastecen a coren, pero en xeral, ata as cabeceiras dos ríos están bastante cargadas. Todo está conectado, non? Todo o que facemos nunha conca, nunha abastía dun río, acaba nese río. Como non eran suficientes nos 90, decidiron por nós izar os ríos de menor entidade que ainda non tiñan explotacións hidroeléctricas con mini-centrais. Mini-central partido de mini-río queda en central, causa o mesmo dano, non? Isto provoca que a auga se estanque. Unha auga corrente que estaba oxigenada, que estaba depurando ese nitróxeno que lle chega dos purins, e no estancamento chegan problemas. Porque o río hai que entenderlo como un continuo, como un ecosistema continuo, e así funciona. A última derivada serían as floracións estas de cianobacterias. Seguro vos sonan as mareas vermellas do mar, microalgas, neste caso de cor vermella, parduzca, e que producen toxinas graves, toxinas paralizantes, toxinas que provocan amnesia, que provocan diarreas, poden chegar a ser letais. Isto vixíase exhaustivamente e péchanse os polígonos marisqueiros. Está pasando o mesmo nos encoros. Non son as mesmas algas que pasan no mar, pero son algas cianobacterias, microalgas, que producen toxinas moi graves. E é auga que despois, en moitos casos, bebemos. Un encoro que se depura, pero non se elimina, sí que se vixía cando superan certo límite e ou se pecha o suministro ou se depura auga con carbón activado, que costa unha pasta. E os bosques de ribeira brillan pola súa ausencia e é un componente fundamental dos ríos. Os ríos nutrense da folla que cae das árboles, se eucaliptos mal nutridos están, ten que haber aveneiros, ten que haber carballos, pidueiros, salgueiros, sabugueiros, loureiros, o salmón.
a temperatura non lle ven a enxer os salmónidos en xeral, non? Imos ter un problema con eso, xa o salmón de Ulla xa está de capa caída e principalmente, algo que non se fala, como se pode restaurar, que hai experimentos de sobra, non? As repoboacións non funcionaron nunca se non se arranxa o problema inicial, e o problema inicial é porque hai montes, é que non ten hábitat o salmón, é que a auga está contaminada, ten nitritos, nitratos e demasiado quente. Isto sabes, non? Este incremento da temperatura vai ter seguro efectos sobre a poboación de salmónidos do río Ulla, pero que vai vir para aquí é tremendo. Hai que entender, e remato xa, hai que entender os ríos, isto non invento eu, isto sabes, hai moito tempo, como un ecosistema moi particular e moi lineal, e continuo. As barreiras son demoledoras, pero é que ademais todo o que faz afecta ao resto, non? E vanse acumulando os efectos augas abaixo. O sea, aquí igual non nos toca per partes, porque ali vai ser duro, pero o río vai ser afectado moi gravemente. Hai todas as especies, non? Especies migradoras, a lamprea, o salmón, a anguía, que está en régimen de protección especial pola Unión Europea, están llevando a cabo planes especiais, vai se ver afectar. Nada máis, non nos quero aburrir. Nos anos 30, nos anos 40, se nos culpa a maior parte dos montes veciñais que tiñan un aproveitamento chave para a agricultura tradicional deses terrenos, nos que tiñan un papel esencial o campo, de todo tipo, e culpanse para producir os novos cultivos forestais. E cando se devolve, volta con a xestión veciñal, pero non cas lóxicas que tiñan antes de ser culpadas. Que hoxe en día toda a legislación en materia de montes establece unha lógica productivista, o único objetivo de xerar materia prima barata, basicamente para tributar. A xente que máis en risco se pon, digamos, isto é a xente que vive nesas comunidades, non? Creo que non fai tanto en Portugal, vimos as consecuencias que iso ten, para non alongarnos moito, faltaba falar un pouco de cales son as alternativas. En Maruña é unha comunidade norte relativamente pequena, que ten un certo comuneiros, máis ou menos máis de todo, ten agora mesmo traballando 12 persoas, con traballos forestais, unha serra de portátil, cojando, van a andar un centro de transformación alimentaria para poder comercializar directamente froita, carne, mel. Se contrataron os primeiros pandeiros para un rebaño de cabras colectivo. Pensar que a mina de San Fins non era un proxecto, era unha mina que estivo funcionando hasta 2017, que se parou en 2017, cando xa tiña as 300 persoas contratadas, desde aquela conseguimos conectar a toda a xente que apoia os grandes patrocinadores para constituir. Entón, isto para dicir que é posible para o proxecto e que este proxecto está no mellor momento para paralo, que é cando ainda non existe.